Eu quería compartir con vos algo que me contaron. Eu doulle a credibilidade moi alta. Hoxe me contaba unha persona que ademais ela foi testemunha en primeira persona, non? Do que era o camiño dos mortos. A ver se vos escoitastes falar, porque eu atopei isto mismo en moitos sitios, non? E bueno, pois, que era o camiño dos mortos? E moitos, bueno, sabedes que onde está a igrexa parroquial está o cemiterio, e é onde se enterra a xente cando morre, non? Pero hai sitios que quedan a unha distancia moi grande da igrexa parroquial, dentro da mesma parroquia. Bueno, hoxe estamos nun deses camiños que viría de Portacubo, Festín, ata a iglesia de San Mateo de Tourón. Neste camiño o cortexo había que traer, bueno, xente iba á iglesia, rendía a casa do finado, ali pues, rendíanlle, bueno, a familia, era o velorio, e pois se traía o enterro, o difunto. Pero a veces eran kilómetros e kilómetros de por sitios difíciles e non che conto nada de inverno. Bueno, nestes camiños en moitos lugares aparecían unha serie de cruces, como esta que teño ao meu lado. Este sería o camiño dos mortos, ese. E incluso unha especie de bancada onde cada certo tempo se apoiaba o cabaleito, se botaba un responso, simplemente se descansaba, non? Un rato, para continuar o entierro. Bueno, pois neste camiño aparecen un montón de cruces que señalizaban, ou rendían, ou cristianizaban, ou o lugar polo que pasaban eses mortos. Porque preguntaba, este Vía Crucis, e enseguida me corrigiron, ese non é un Vía Crucis, ese non é un Calvario, ese non son cruceiros, ese é o camiño dos mortos. Non sei se vos escoitastes, eu escoitei en diferentes sitios de Galicia. Se vos sabedes algo, se escoitades algo, dicido así. Eu me entero, bueno, e divulgamos o que é o noso. Gracias por estar aí. Darlle o botón, suscribirse, poñerlle me gustas, canto máis me gustas teña, máis comentarios, máis non sei que, a máis sitios vai chegar, é bo para o noso. Gracias, eu marcho, que teño que marchar.